Vostede estalle dicindo aos galegos e ás galegas que unha reducción da débeda do 33% non significa máis disponibilidade de recursos para a Xunta. E que iso de primeiro de economía, deixe de mentirlle aos galegos e ás galegas. Primeira mentira, é que nos din que a quita é socializar as débedas dos demais. Claro. E lles preocupa a igualdade. Onde estaba a súa preocupación pola igualdade cando o Partido Popular nos fixo pagar a todos e a todas o rescate bancario? Segunda mentira, señor Rueda. Galiza non necesita unha quita porque vostedes xestionaron mellor. O que fixeron foi recortar máis que ninguén, facendo sufrir máis a xente deste país e deixarnos a débeda triplicada. E a terceira mentira é que Galiza non ten un problema ca débeda. Despois de sanidade e educación, no que máis pagamos é en amortizar débeda, máis de 1.700 millóns de euros. Estamos liberando millóns de euros que se poden utilizar para sanidade, para educación, a vivenda, señor Rueda.